A Mostra Internacional de Teatro de Rivadavia adianta unha das súas actividades, un taller de teatro de 4 días e cunha compañía referente no mercado galego e tamén con gran proxección internacional. O programa completo será presentado o Sobes 25 de suño nun acto aberto en Rivadavia. Unha oportunidade única e accesible a todas as persoas interesadas na creación escénica contemporánea e que tamén serve de inicio o camiño que se emprende coa producción que a mostra levará a cabo con Boadora en 2021, completando así a triloxía alrededor de Shakespeare cunha versión libre de Otelo. Esta é a oportunidade para os que queiran anotarse neste taller. A compañía dirixida por Marta Pazos seleccionará a 12 participantes que deberán seguir os protocolos de hixiene e seguridade establecidos pola organización durante os días da realización do Bradoiro. Está dirixido a artistas de todas as áreas, a xente creativa interesada en investigar nas relacións amorosas e a posverdade. Non é necesaria experiencia escénica previa e as solicitudes deberán enviarse por e-mail co currículum vitae adsunto e unha historia persoal sobre os celos en 140 caracteres a dirección solicitudesboadora.gmail.com O prazo de inscripción remata o 7 de suyo.